Compañeiras, compañeiros, a Marcha Mundial das Mulleres de Ferrolterra apoia totalmente e sin reservas a plataforma de xubilados. Pensamos que é xusto, necesario, convinte. Desde aquí, quero tamén, a título personal, facer un chamamento a todas as mulleres. Compañeiras, é o noso tempo, temos que estar todas, non pode faltar ninguna. É o noso tempo, temos que facer o cambio, temos que facelo nós. Somos máis da maioría, non podemos faltar. Compañeiras, adiante, salud e república. Ahora pasaremos aos compañeiros Ricardo e Mercedes, lerán o comunicado da plataforma e despois a continuación remataremos o acto donde falaremos os membros da plataforma para decir cal é o calendario de loita e como estaremos preparados para seguir na loita, porque esta loita vamos a ganar. Estou seguro que vamos a ganar. Temos conciencia de cal é nosa enfermedade, temos conciencia de cal é a nosa medicina e temos conciencia de como vamos a curarla. E a vamos a curar votando a aqueles que están perjudicando os nosos intereses, como é o Partido Popular e Ciudadanos, que están a favor do IBEX 35 e son os que están pola privatización de todos os servicios deste país. Pero eso a continuación, ahora falaremos o comunicado da plataforma. Boas tardes a todos e todos. Alguén díxome que Ferrolterra estaba dormida. Pois hoxe demostrades que non é verdade. Ferrolterra ten que estar máis viva e con máis forza que nunca. Ante a dinámica mobilizadora da sociedade en defensa dun sistema público de pensión digno que foi traducida nas masivas manifestacións e concentracións en todo o Estado, o Goberno vexe obrigado a dar unha resposta e mover ficha, aprobando este proxecto con medidas que desde o noso punto de vista estimamos totalmente insuficientes e que non abordan a problemática actual do sistema, demostrando unha vez máis que o proxecto político e social do goberno de Mariano Rajoy e os seus socios que o sustentan está completamente esgotado. Cualificamos como decollentas e insuficientes as medidas estrelas relacionadas no proxecto orzamentario en relación á subida ao 3% para as pensións máis baixas e as supostas melloras para as pensións de viuvez, xa que eran extremos que estaban comprometidos desde a reforma das pensións do 2011, pero que se negaron a aplicar ata agora, e todo coincidindo coas nosas movilizacións. Por casualidade? Claro que non. Teñen medo que as medidas expostas polo goberno no proxecto non se corresponden en ninguna maneira que en ningún caso as nosas reivindicacións, xa que é o noso proxecto como plataforma que xorde a calor da preocupación da cidadanía polas falacias e ameazas creadas ao redor da insostenibilidade do sistema público de pensións, vai moito máis alá da proposta do goberno, exixindo unha pensión digna, equiparando a pensión mínima ao salario mínimo interprofesional, cunha subida mínima do 8%, porcentaxe idéntica ao que subiu en 2017 o salario mínimo. Todo iso por xustiza
e equidade social, con idea de avanzar cara a unha pensión mínima de 1.080 euros e que garanta con dignidade a nosa vida, que garante a nosa vida. A dignidade non nas quita nadie. O incremento das pensións non contributivas e subsidios do 8%, así como subsidios para maiores de 52 e 55 anos, na mesma porcentaxe. Incremento de todas as pensións en porcentaxe igual e por encima do IPC, empezando polo 1,9% perdido no 2012. Manter o sistema da Seguridade Social tal como está, sistema de reparto solidario, e en caso de necesidade recórrase aos orzamentos xerais do Estado. Blindaxe constitucional das actuacións das pensións públicas, non o intento de privatización das pensións e dos servicios públicos. Por iso, exiximos a eliminación da desgravación fiscais para os plans de pensións privadas. Ademais, nos opoñemos rotundamente a calquer directiva que poida ser imposta aos Estados membros da Comunidade Europea que poidan facer a constitución destes plans de pensións privados paneuropeo. Así mesmo, reiteramos en solicitar a derogación das reformas do 2011 e 2013, tan lesivas para a clase traballadora en xeral e para os pensionistas en particular, pedindo o restablecimiento da xubilación aos 65 anos. A non entrada en vigor do factor de sostenibilidade prevista para o próximo ano que liga a cuantía nas pensións a esperanza de vida dos pensionistas. Eliminar os topes das bases de cotización para incrementar os ingresos do sistema e a xubilación con menos de 65 anos, sin penalizar co coeficiente reductor para cotizaciones de máis de 40 anos. Tercera, ante a rebaixa fiscal anunciada no proxecto de presupostos xerais do Estado, que se mirado pago a rendas inferiores a 14.000 euros, é certo, o certo é que a boa parte dos pensionistas maiores de 65 anos xa non tributan hasta esa cantidade. Catro, mellora das políticas sociais e sociosanitarias. Renda básica para as persoas con risco de exclusión social. Eliminación dos copagos sanitarios. Participación de representantes de nosas plataformas nas mesas das pensións públicas. Por todo iso e máis, continuaremos na loita de defensa de un sistema público de pensións digno e non pararemos as movilizacións que hoxe máis que nunca fanse necesarias. Dende aquí facemos un chamamento ao povo, mulleres e homes, novos e pensionistas, para que loiten e participen connosco das próximas movilizacións. As pensións públicas son un dereito gañado e pagado. Que non che rouben a túa pensión, que non che rouben o teu futuro. A unidade da ciudadanía é a chave. Grazas para a vosa participación.